Empezamos, como é habitual por outra banda, isto xa forma parte casi do folclore destas xornadas. Empezamos tarde esta mesa redonda que ten que ver, que xirará, ou pretendo que xire en torno ao tema de cultura e sociedade, a rendibilidade social do patrimonio. A estes efectos teño aquí, teño que excusar antes a ausencia da vicerrectora de Cultura e máis de dúas persoas que eran os voceiros respectivamente do Partido Socialista e do Partido Popular de Cultura no Parlamento Galego, que serán sustituídos no caso do Partido Socialista polo primeiro tenente de alcalde, que xa coñecemos amplamente, Juan José Ares, e en canto ao Partido Popular se incorporará en breve Javier Chouza. Logo, os aquí presentes está Ana Pontón, voceira de Cultura do BNG no Parlamento Galego, Ernesto, non me acordo o teu apelido, Ernesto Rei, da Asociación de Amigos do Centro Arqueolóxico do Barbanza. E, bueno, non me vou presentar a mí mesmo porque supoño que xa me tedes un pouco coñecido. Ai, Roberto, non dixen antes a amistade, perdón, Roberto. Non sei, ainda por riba, sempre pasa igual, coa familia e cos amigos sempre os últimos. Que desastre. Roberto Pena, do Servicio de Inspección da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia. Ben, rendibilidade social do patrimonio. Eu casi me acude o sorriso, simplemente o ler isto pola problemática que esta mesma afirmación pode ter nun contexto, ademais nun contexto de crise económica, na que se aplica de maneira bastante tallante e rigurosa aquilo de primum vivere deinde filosofare, é dicir, primeiro isto e logo cavilar, non? E a cultura, como entra dentro do segundo, é algo perfectamente prescindible, así se pode ou se adoita ver moitas veces por parte daqueles, en último caso, non xa só simplemente os responsables políticos, sino, eu diría, os responsables das cordas da bolsa, que, ao fin de contas, é o gran lubricante das relacións sociais e tamén da cultura, das actividades culturais, pois non deixa de ser o financiamento. A idea é que un pouco tamén deran os aquí presentes deran as súas opinións arredor desta temática, e quixera quitar, para que eventualmente, si queren abordalo, pois os traten, un par de cuestións en relación con esta temática. Que é un tema que é moi popular, sen dúbida, sobre todo porque hai un diario que fai del de cando en vez, un diario galego que fai del bastante motivo de polémica, que a cidade da cultura, na medida en que se a cidade da cultura se pode entender se é unha aposta realmente positiva na vía da rendibilidade social da cultura en termos xerais, quizá máis centrado no patrimonio arqueolóxico, algo que expuxo o xefe do Servicio de Arqueoloxía esta mañán, Eugenio Puentes, sobre que a Rede Galega do Patrimonio Arqueolóxico, en que medida, esta é unha iniciativa que ten, digamos, unhas boas perspectivas de cara a esa interrelación do patrimonio, esa encarnación, perdón, máis que interrelación, esa incardinación do patrimonio na vida real da xente. Estos son, digamos, por tanto, dous temas que en relación con isto se me ocorren que quizás se puderan abordar. E logo tamén me gustaría, se houvese tempo, espero que sí, que houvese oportunidade de que o público pudese facer algunha pregunta ou cuestionar algunhas das cousas que veño a mencionar. Así que, non sei se empezar pola miña esquerda ou pola miña dereita. Pola dereita, que estás máis. Pola dereita. Hai máis a dereita. Bueno, estamos en Galicia. Ben, Roberto, por favor.
Bueno, ante todo quería decir que a cultura e o patrimonio cultural é un dos pilares nos que senta a identidade dun pobo, no? Como é o galego. Igualmente, tamén é un activo socioeconómico, porque moitas veces a xente, se non ve unha rentabilidade económica ou de algún tipo, pois non aprecia o valor realmente das cousas. E a cultura é un activo económico moi importante. Tamén unha cosa que se nota na sociedade é un aumento do nivel da cultura media da xente, non? E tamén do tempo libre e do ocio, unha palabra, non? E entón aumenta o interés polo coñecemento e aumenta o interés polo ocio. E entón isto representa un sector donde todo o que se invirta tanto na recuperación de patrimonio cultural como na súa conservación, como na súa difusión, vai xerar unha riqueza que vai revertir no propio entorno onde está ese patrimonio cultural. Tamén vemos que, inda que cada día é maior a sensibilidade pola cultura da sociedade, ainda nos queda un camiño bastante longo por percorrer. Vemos que, por exemplo, que unha cousa moi importante é a difusión do patrimonio cultural e a concienciación a favor do patrimonio cultural que debería facerse desde a escola. Se fan normalmente intentos así moi cativos, pero eu penso que era algo que tiña que señalizarse bastante máis para que houvese unha maior sensibilización polo patrimonio cultural e pola súa protección, porque tamén vemos que, por exemplo, cada día hai máis concienciación a favor da conservación do patrimonio, pero o problema é que esa conservación é cando é o patrimonio que afecta a outros, pero cando afecta a un, e iso o veso pola propia experiencia no traballo que levo, que de inspección, donde sancionamos, hai denuncias e todo eso, cando afecta a un, pois vemos que a xente, esa concienciación a favor do patrimonio desaparece de repente, inda que vexas que é xente que a mellor que ten esa concienciación. E entón é unha cousa que todavía nos queda por facer, e iso se nota, por exemplo, nas alegacións que presenta a xente cando hai un expediente sancionador, etcétera, etcétera. Tamén unha cousa que comprobamos que é favorable, que non sabemos se é pola zanoria ou polo pao, pero que cada vez hai menos denuncias, inda que hai, por exemplo, desde a Policía Autonómica, a Garda Civil, o Seprona, hai cada vez maior cantidad de xente que está concienciada a favor do patrimonio, que fai, bueno, observa continuamente calquer tipo de infracción, a denuncia, etcétera, etcétera, inda que en inspección cada vez temos menos medios, que temos que pedir axuda externa, que aí Víctor sabe bastante deso. Bueno, pues, vemos que o número de denuncias que vai disminuindo. Non significa que estén as cosas ben feitas, porque queda moitísimo por facer e queda moitísimo por concienciar a toda a sociedade. Pero, bueno, é unha esperanza que co tempo que a cousa vaya revertindo, incluso os máis transgresores, que soen ser os propios concellos, vemos que os concellos máis infractores pois van mudando, parece que van aprendendo a base de sancións e van cambiando a outros, e eses outros cada vez pois teñen unha menor reincidencia, vaya. Tamén, bueno, tamén temos o número de sancionadores tamén disminuiu drásticamente. Chegamos a ter fai 3 anos cerca de 300 sancionadores, e non sei se foi por ese motivo ou por outro, o número de sanciones disminuiu ostensiblemente. Entón, con isto, pois temos que a concienciación a favor do patrimonio da sociedade é cada vez maior, que nos queda moito camino por percorrer e que nos quedan moitas cousas por facer todavía. Pero, bueno, hai que ter un sentido positivo, os brotes verdes empezan a aparecer e a ver que sucede. Bueno, principalmente me gustaría que cando rematásemos de falar que os protagonistas que forais vosotros nos fixeras as preguntas que consideres oportunas, que paso estamos aquí para contestaros. Prefiro soltarme no rollo e que participedes máis vosotros facendo as preguntas de as inquedanzas que podades ter. Moitas grazas.
Ben, moi boas tardes, casi noites a todos e a todas. Para min, bueno, primeiro quería agradecer que nos teñan dado a oportunidade de poder participar nesta mesa redonda, sobre todo porque cremos desde o BNG que todo o que ten a ver coa defensa do patrimonio é unha cuestión central para nós, non? Agora, vendo un pouco o programa que tiñades, non? E mesmo a intervención que houbo con anterioridade, eu creo que hai unha cousa que como galegos e como galegas deberíamos de sentirnos moi orgullosos, e que nos temos un patrimonio moi extenso, moi importante, con unha variedade e unha riqueza e unha humanización mesmo do que todo o noso territorio, que nos dá tamén unhas características singulares á hora de como se debe de abordar en Galiza a protección do patrimonio. E que poñer en valor o noso patrimonio non deixa de ser tamén unha maneira de poñer en valor a nosa cultura, a nosa historia e de coñecernos un pouco máis a nos mesmos, que seguramente unha das cuestións nas que este país pois está máis eivado, e temos moita necesidade de coñecer o noso pasado, de coñecer a nosa historia, e aí evidentemente o patrimonio ademais é un elemento que hasta didácticamente pois é moi importante, non? Nos creemos que en Galiza a situación da protección do patrimonio é a día de hoxe aínda moi deficitaria. Non temos unha lei de patrimonio que é moi antiga, pero que mesmo en algunhas partes da mesma o seu desenvolvemento é moi limitado, non? Ahora, pois, de figuras como poden ser catálogos, mesmo o propio funcionamento do inventario da Xunta de Galiza, que deixa en unha certa desprotección, non? Certos elementos do noso patrimonio que non deben de ter unha catalogación como pode ser un ben de interese cultural, pero onde evidentemente as administracións públicas e nomeadamente a Xunta de Galiza debería de exercer unha tutela, non? Eu creo que mesmo estes días, non, con este caso que está saindo nos medios de comunicación, pois esta operación Retablo, non, en que, bueno, está agora en un proceso xudicial, por lo tanto, non vamos nós a xulgar iso, pero eu particularmente de todo ese proceso, non, a marxe de outro tipo de consideracións, si extraía unha conclusión, e como pode ser que exista, por exemplo, un patrimonio eclesiástico tan importante en Galiza, non? Creo que temos alrededor, que me corrixan aquí, alrededor de unhas 7.000 casas rectorais en Galiza aproximadamente, non sei. Bueno, creo que tranquilamente temos sobre 7.000 casas rectorais, que moitas delas teñen un valor patrimonial moi importante, e como pode ser, non, pois que se den casos como este que víamos, non, que a verdade é bastante escandaloso, e que a Xunta de Galiza non teña unha tutela sobre todo ese patrimonio eclesiástico, sobre todo mesmo do punto de vista de que estamos destinando moitos recursos públicos, non, e se destinan, por lo tanto, recursos da administración a protexer e en teoría a conservar ese patrimonio, non? Por lo tanto, eu creo que esa é unha das cuestións nas que hai que tomar nota, non? Que mesmo creo que tanto desde a Xunta de Galiza como a labor que podemos facer no Parlamento nese terreo ten que ser moito máis intensa, porque é certo que temos unha parte moi importante do noso patrimonio desprotegido, non? E mesmo víamos, por exemplo, neste caso, como chegábamos ao extremo de que se facían actuacións que xa non é que non foran necesarias, sino que mesmo se chegou a danar o patrimonio mediante proxectos que se estaban subvencionando por parte da administración. Creo que ese é un dos puntos débiles importantes en Galiza, e que lastra tamén, bueno, pois, o que ven lastrado por unha política de non coñecernos a nos mesmos, de non poñer en valor o noso patrimonio e de non difundir e que haxa, por lo tanto, un coñecimento máis extenso entre a nosa poboación do valor que eso ten, e que tamén dese coñecimento aprendamos a querer e a respetar o patrimonio, non? Porque un dos problemas creo que hai a respecto do patrimonio pois ten que ver con esa idea que durante moito tempo pois, nos insuflaron aos galegos e as galegas, non? De que parece que o que tiñamos máis cercano non tiña valor, cando realmente aquí temos xoias patrimoniais
moi importante, non? Nese sentido, bueno, pois nos cremos que con todas as eivas, non, con todos os defectos que evidentemente pois puido ter a acción que desenvolvimos durante a pasada legislatura, si se notaba un cambio no referente á protección do patrimonio e un cambio no referente á necesidade da posta en valor pois do que é, digamos, a acción que ten que xogar a Xunta de Galiza nese terreo. Tamén creo que 3 anos e medio pois tampouco non dá para correxir dinámicas e procesos que necesitan cambios sociais, estruturais e mesmo institucionais moito máis fondos. Creo que tamén xa falastes un pouco de cal é o estado da, vamos, como está pois un proxecto que para nós era moi importante, non? Que era esa rede de posta en valor do patrimonio arqueolóxico, que unha parte, bueno, pois creo que se asentou que iso vai a ser unha realidade no futuro e que iso tamén ten que xerar cambios de dinámica moi importantes sobre como traballamos co noso patrimonio, non? A mí si me gustaría, tamén por non alongarme demasiado, tocar outras dúas cuestións que nos propoñía o moderador, non? Falaban de unha cousa que eu creo que está moi instalada en xeral no conxunto da sociedade, que se ve a cultura como algo prescindible. Creo que iso parte dunha base, non, no que penso que as persoas que traballan no ámbito cultural ou as persoas que teñen preocupación nese terreo, evidentemente tamén é importante que se lle dé o enfoque de que a cultura non é un gasto, sino que a cultura é unha inversión e que a cultura é unha actividade que xenera riqueza ao seu redor, non? Eu creo que pois un centro como este pois xenera actividade e mesmo en todo o que ten a ver coas políticas culturais, pois acabamos de ver como acaba de saír un informe que eu creo que é moi importante, ademais neste momento concreto do Consello da Cultura Galega, que fala, bueno, pois de como o sector cultural en Galiza é un sector que a nivel económico e de creación de postos de traballo ten moita relevancia, que falamos de máis de 26.000 postos de traballo, de unha actividade que xenera alrededor do 2% do Produto Interior Bruto de Galiza e que, por lo tanto, hai que estimular tamén, non, a creación de actividade económica e que sexamos capaces de trasladarlle á sociedade, e creo que aí os xestores a nivel cultural teñen moita responsabilidade, que invertir en cultura tamén é invertir en economía, invertir na creación de postos de traballo, non? E logo eu si me gustaría tocar a cuestión da cidade da cultura. Eu non sei se notástedes que desde o cambio de goberno este deixou de ser un tema que lle preocupe aos medios de comunicación e concretamente a un que durante a pasada legislatura lle dedicou páxinas moi extensas, non? Nos, como Bloque Nacionalista Galego, creo que temos dito por activa e por pasiva, pero penso que vou en todo caso recordalo hoxe aquí, que este non é un proxecto que nos teríamos feito. A nos, se no ano 2005 chegáramos á Xunta de Galiza, ou agora mesmo, podíamos decir, non? Se tuveramos a responsabilidade de gobernar, non teríamos a ocurrencia de destinar 500 millóns de euros solo a construción e funcionamento de unha infraestructura deste tipo, entre outras cousas porque aquí con 500 millóns de euros pois poderíamos non facer unha cidade da cultura, pero si poñer en valor unha parte moi importante do noso patrimonio cultural, non? Outra cousa é que no ano 2005, cando nos chegamos á Xunta de Galiza, ese era un proxecto que estaba todo adxudicado, un proxecto que estaba iniciado e que, por lo tanto, non era tan fácil decir borrámolo, non? Era unha cousa que existía e que, por lo tanto, había unha responsabilidade á hora de como continuar adiante con esas obras. O enfoque que nos intentamos dar pois foi que en todo caso esa infraestructura, non, esos edificios tiveran un contido que realmente repercutira e revertira na cultura do país, non? Aí pois iniciouse, creo que un proceso importante, non, no sentido, en primeiro lugar, de dar a coñecer como estaba o proxecto, cal era o custe do proxecto
e de involucrar as principais institucións culturais que hai no noso país na definición de un deseño e de uns usos para esos edificios que non existían, non? E aí participaron as entes culturais, participaron Consello da Cultura Galega, Real Academia, Museo do Pobo Galego, bueno, é dicir, toda unha serie de entidades. E nos, o que nos parecía é que unha vez que ese proxecto pois estaba iniciado, o que tiña que servir pois era para completar equipamentos que faltan no ámbito cultural galego e darlle, sobre todo, un sentido de que servira e que fora un motor que proxectara tamén a cultura galega no exterior, non? E aí quedou, bueno, pois un traballo feito, non, de darlle racionalidade a esos usos, non, con un deseño no que se prevía, bueno, pois que os centros que integraran a Cidade da Cultura pois fora que aí se ubicara unha Biblioteca Nacional de Galiza, o Arquivo Nacional de Galiza, que fora a cabeceira, non, pois do sistema de arquivos do noso país, un centro IBI de diversidade, bueno, sobre a diversidade lingüística, un centro de investigación do patrimonio, un museo de nenos e nenas e un museo da historia de Galiza e tamén, bueno, agora que me falta un, que non me lembro, un museo da historia, bueno, a ver, o museo da historia, perdíme, bueno, ahora perdínme, da igual. Bueno, e unha redefinición do que era un espazo destinado para que fora un centro dedicado única e exclusivamente á ópera con 3.000 prazas, que a nos parecía que non tiña ningún sentido, en todo caso redefinilo como un edificio multidisciplinar que permitira facer certo tipo de actuacións, que non hai teatros que neste momento as podan acoller en Galiza, e desde a perspectiva, bueno, pois de completar equipamentos que non existían. A día de hoxe, pois é unha pena que non este aquí o Partido Popular, porque eu tamén agradecería poder escoitar cal é o proxecto e o deseño que ten os que teñen a responsabilidade neste momento de gobernar a Xunta de Galiza. Levamos casi un ano desde que tomou posesión o no, e nin en unha ocasión, en ninguna, o Conselleiro de Cultura explicou nada no Parlamento de Galiza sobre cal é o futuro dunha infraestructura e dunhas obras na que estamos invertindo tanto os galegos e as galegas. Nin se sabe se vai a continuar adiante con este diseño, se non o van a rediseñar, é dicir, aí hai un silencio absoluto que a nos parece que é unha irresponsabilidade e que se merecería un debate público pois moito máis importante que o que está vendo agora. Porque nos o que sí que creemos que sería un despilfarro xa absoluto dos cartos dos galegos e das galegas e que ao final a Cidade da Cultura, onde estamos invertindo tantos cartos que serían necesarios desde o noso punto de vista para outro tipo de cousas máis prioritarias, que ao final eso pois fora unha infraestructura onde a cultura do país non estivera presente, que non servira para proxectarnos a nós e que simplemente reproducíramos o que xa vimos en outras ocasións, e que os nosos recursos, por exemplo, se utilizan para expoñer aquí xente de fora, que parece moi ben, pero nos o que decimos é si nos queremos, está ben que veñan, que haxa cousas de fora que veñan ao país, pero nós tamén temos unha cultura que amosarlle ao mundo, entón ten que haber un intercambio, ten que haber unha igualdade, e aí sí que nos parece que a Cidade da Cultura pois podería ser un espazo que cumprira un papel importante, pero como decimos, pois todo eso agora está no limbo e me parece que non vamos a hoxe poder clarificalo. En todo caso, bueno, eu deixo aquí e moitas gracias. Pido un pouco máis de brevidade, porque senón... non. Pola miña parte, boas noites a todos. En primer lugar, decir que, vamos, eu non debería estar aquí. Que non digo aquí, é aquí. Debería estar aí, francamente, non? Porque, bueno, a miña formación non é, digamos, científico-humanística, digamos, no sentido de historia, non? A miña formación é máis ben en nivel científico-técnica. Entonces, agradecerlle a Víctor que este aquí sentado, vamos, eu son o presidente da Asociación de Amigos do Centro de Barbanza, entonces alguén tiña que estar aquí e Víctor considerou que, bueno, ao ser amigo do Centro de Barbanza, que tiña que ver alguén, e aquí me tendes. Entonces vou a ser breve, como me pide o moderador. Non demasiado.
Non tan para os que non intervenen. Todas as voces son importantes. No, Tamén as científico-técnicas. vamos a ver, pola miña parte, vamos a ver, eu único que son receptor da vosa investigación, e digamos, do que ten que poñer os medios para facer esa investigación, entonces a parte política. Entonces, pola miña parte, eu só podo poñer aquí preguntas, tanto á parte científica como á parte política. Porque falando da Cidade de Cultura, preguntando, como decía aquí a representante do bloque, 500 millóns de pesetas, de euros, son rentabilizables neste proxecto. Eu considero que é un exceso, como podías invertir en outras cousas, en outro patrimonio, que de feito existe patrimonio abondo onde invertilo. E, bueno, se queríamos facer algo referente nunha cidade, que como cidade é patrimonio da humanidade, pero non deixa de ser unha cidade pequena, non chega a 100.000 habitantes de censaos. Poderíase facer, creo eu, digamos, un proxecto ampliable, eses 500 millóns, que en principio eran 100 millóns. Consideremos que é un aumento de 5 veces máis. É rendable. Eu, basicamente, creo que se podía facer de outra forma, como aquí expoñía a representante do bloque. E a partir de aquí eu só podo facer preguntas cando salan. Máis breve creo que non posso. Venga, moitas gracias. Breve pero contundente. Moitas gracias. Bueno, eu tampouco tiña que estar aquí hoxe. Vamos votar a todos na mesa, Pero Vamos falar un solo. me sinto moi orgulloso de haberme dado esta oportunidade. E a veces os máis profanos na materia son precisamente os que facilitan que se fagan as cuestións. Por qué? Porque unha persoa, cando ten que tomar unha decisión, debe de rodearse daquelas persoas que entenden perfectamente na materia. E, polo tanto, nós, os políticos, temos que tratar de poñer os medios necesarios e facer fincapé naquelo que dicen os técnicos, que dicen os entendidos, e, polo tanto, debemos de facilitar esa labor didáctica de formación, de investigación que queren facer a sociedade. Aquí en Boiro temos precisamente, aquí hai unha representante que é María Luisa, coa Asociación Etnográfica O Fallado, que ven realizando unha magnífica labor de concienciación e de coñecemento do noso patrimonio. Algo que temos ao lado e que os que o temos, que o pisamos, que o maltratamos, a veces sin darnos conta, porque o descoñecemos simplemente, pois esa é unha labor importantísima. E nós, os políticos, temos que axudarlle a estas asociacións, a estes movimentos veciñais, para que dean a coñecer e poñan en valor o noso patrimonio. Non hai peor cousa que o descoñecemento das nosas propias raíces. E iso creo que é algo que, entre todos, entre os políticos, poñendo os medios, as diferentes asociacións axudándolle. Decía María Luisa nun momento que me colleu ali tomando un café, queremos realizar unha publicación, algún traballo máis que ten. Esta asociación de amigos do Centro Arqueolóxico, indudablemente teñen que ter a axuda do Concello, da Diputación e da Xunta de Galicia. E eu pola mañán estaba aproveitando que estaba o presidente da Diputación, e abría as portas e enseñaba o burato que temos aí. E eu digo, mire, que necesitamos ampliar isto, por qué? Porque o dice Víctor, porque o dice Ramón e porque o dice a xente que entende. Eu non entendo, pero entende, hai unha xente que entende. Por lo tanto, o meu traballo debe de ser ese. Da Cidade da Cultura, eu non vou falar en nome do Partido Socialista ao que pertenezca. Me parece un despilfarro enorme. Me parece a barbaridade máis grande que se cometeu. Pero esa é a miña opinión persoal, a de Juan Jesús Ares. E a máis, eu reconduciría para algo. Coller a administración da Xunta de Galicia, toda, que está desparramada por diferentes edificios, pagando un diñeiral enorme, e meteríos a todos ali. E de para aí, deixade de pagar orzamentos por aí, alquilando edificios e ocupando medio Santiago e medio Coruña, e aí de todos para aí, que hai bastante onde aparcar, e acabade dunha puñetera vez, porque se fora o diñeiro dos políticos os que se pon ali, seguramente non farían eso. Eso é unha barbaridade.
Rendabilidade social do patrimonio, que era o que preguntaba aquí o noso amigo Ramón. Eu creo que hai que empezar, primeiro, por coñecelo, indicalo, respetalo. Eu estaba oindo aquí, non me acordo o teu nome, Roberto, que di que mete expedientes sancionadores, e eu o outro día escoitaba aquí ao noso arqueólogo que as comunidades de montes, cando se enteran de que teñen algo relacionado ca protección de patrimonio, están disgustadísimos. Están, sí, non digo que sempre, pero algúns. Eu outro día lle estaba dicindo a Víctor, e lle pedía precisamente ao Distrito Forestal de Noia, que o temos aquí, e eu lle dicía, Víctor, vamos a organizar unhas xornadas, creo que foi unha idea que partiu miña, debido á cantidade de problemas que hai, que os das comunidades de montes queren rentabilizar o seu monte facendo plantacións e poñendo a funcionar o monte co seu pastoreo, vallando e todo eso, e a veces, sin sabelo, porque eu creo que o fan inconscientemente, se cargan o noso patrimonio. Aí en Cures abriron pistas, fixeron verdaderos estragos que teñen despois responsabilidades xurídicas e penales incluso, pero o fan desde o descoñecemento. E eu lle dicía, vamos a propiciar facendo unha labor didáctica, como está facendo Fallado aquí en Boiro, unha labor didáctica, coller as comunidades de montes e ver que teñen un tesouro aí que poden poñer en valor. E como non hai un gran proxecto, un macroproxecto, que moitas veces Víctor e outros falades del, que é a poñer en valor todos os xacimentos que temos dentro da nosa comarca do Barbanza, porque é unha das comarcas máis ricas, tal e como podemos ver aí abaixo, que ainda non está todo perfectamente cuantificado, todos os monumentos que temos dentro da nosa península do Barbanza. E eu, para non facerche caso e non ser moi longo na miña exposición, quero dicir outra cuestión máis. Non fai tanto tempo, eu teño 54 anos, que recordábamos o noso patrimonio etnográfico. Eu acordo a ir e incluso levar algún carro das vacas por diante, polo tanto, é algo que se falou aquí pola mañán, que se estaba perdendo, e aquí que estamos no mar, incluso o noso patrimonio tamén etnográfico, marino en este caso, débese de recuperar as embarcacións tradicionais, débese de recuperar aquilo que é a nosa propia seña de identidade, e debémolo de poñer en valor e ser capaz de exportalo, e ser capaz de sacarlle rendabilidade económica, porque son as nosas propias raíces. Eu recordo algunha aldea, eu nací nunha, ali ao lado do Pazo de Goiáns, por certo que por fin parece que vai a ser de todos os boirenses, e reconozco que a aldea onde eu nací non ten nada que ver hoxe co que era. Destruímos as casas, houve unha época aí nos anos 68, 70, que todo o que sonaba a pedra había que tirar con el e había que facer casas de ladrillo, que era a modernidade. E, polo tanto, perdemos o noso patrimonio, perdemos as nosas aldeas. Esa configuración, agora, en este síntesis, esta última década, pois entrou a fiebre de volver a recuperar, encintar, repicar os lagares, aquilo que desaparecía, agora aparece unha pía e xa vale diñeiro, antes se tiraba con ela. Temos que apreciar o noso, recuperalo e poñelo en valor. Ramón, necesitamos que ti nos sigas ilustrando. Galicia necesita un líder, ou unha lideresa. Ben, bueno, parece que houve aquí bastante opinión, casi suxería quizás abrir un turno de intervención ao público. A fin de contas estamos aquí, non sei se como muñecos de pim pam pum, pero bueno, que sería interesante quizás ver se hai algún tipo de pregunta ou suxerencia no público, senón eu inmediatamente plantexo aquí cousas, o sea que non hai dúbida, calaos non vamos quedar. Sí. Mira, máis que nada, ao que empeza a falar un falamos todos xa. Para mí vai ser legal. No, pero vai ser para que te escoite. Bueno, eu antes de nada facer un pouco unha reflexión un conxunto do coin aquí, non? Xa despois de oír ao primeiro home que falou, o da Xunta, xa me parece que quedou claro que temos unha cultura propia e que non sei se a valoramos, se non, se que eu falar de rendabilidade, pero a rendabilidade que é económica solo e tal, a ver se me entendes. Aquí moitas veces se fala incluso, non sei, pois se critica que un tío pois vai co cuad polo parapeto, que tal, se un tío non sabe que coño é un parapeto dun castro, non sabe, non o fai por mal.
A ver se me entendes. O primeiro, baixo o meu punto de vista, a labor que fai a profesora Luisa, todo o mundo de aquí o sabe, entendes? Pero ao mellor non lle corresponde só a ela, mismo nas escolas, e así hai que mentalizar a xente e, joder, enseñarlle o que hai, porque ao mellor coller un autobús hasta Manzaneda fais unha vez no ano, pero por dar unha volta por Boiro e cos nenos saiban o que hai aquí e o que é. Antes era lógico que un tío desmontara unha mámoa para facer un cierre na leira, joder. Hoxe en día non é normal, ou a xente máis ou menos non o é normal, pero se non valoramos o noso, se non se nos ensina o que temos, sabes, é que non sei explicarme mellor, pero eu penso que a rendibilidade xa é eso. Ao mellor te imagina, te vas por outro país e tiras un papel ao chan e ven un detrás e che digo, mira, perdona, que che caeu isto. Pero aquí, se tiras un papel, mira que porco, como moito. Pero non, se nós non o facemos, pois, eu que sei, no Castro de Baroña ou outros sitios que haba por aquí, pero se o fai outra persoa e lle pegas o toque, home, non te vas a liar ás hostias se non o recolle. A ver se me entendes. Pero, joder, polo menos facer ver que che ofende no teu. Se che tiran un caldeiro de escombro na casa, jódeche. E miras polo teu. Non, é que é verdad, joder. E este é de todos. O que pasa é que se desde as escolas non ensinamos a xente a valorar o que temos, eu xa o dixen antes, valoro moitísimo a labor que fai a profesora Luisa. Bueno, a profesora Luisa e a xente que lle apoia, que non é ela sola, A ver se me entendes. No, porque xente así fai falta, porque non é que o Concello che axuda, que a Xunta che axuda, que tal, e que non fai. É que a parte da axudas ten que haber unha persoa que faga o traballo para que se lle axude. Entendes? Pero eu penso que a labor esa non é só facela ela, é facela desde a escola. Sabes? Bueno, pois un pouco era eso que... Ben, antes de nada doulle a benvida a Javier Chouza, que é en representación do Partido Popular, e antes de comentarle o que se comentou, para que teña coñecemento do que se falou, se quere intervir eventualmente, decir só unhas palabras en contestación directa a este intervinte, e que unha cousa que a mí me parece moi importante en calquera sociedade é que haxa unha forte sociedade civil. Eu decía Jefferson, decía que prefería periódicos sin goberno que gobernos sen periódicos, non? Eu digo que aínda que ás veces, como profesional do patrimonio ou como catedrático de prehistoria, ás veces determinadas asociacións, e non hai moito fundiana de alguna delas, as asociacións culturais son fundamentais, mesmo se se equivocan. Cantas máis haxa, moito mellor. É dicir, eso que acabo de decir do papel, ten que haber moita xente que che diga eso, non a nivel individual, a nivel asociativo, é dicir, do patrimonio etnográfico, da salvagarda das pontellas, dos castros, do que sexa, da paisaxe, é dicir, é unha cousa fundamental. É unha cousa fundamental dunha sociedade que se queira a si mesma. Me parece que ao fío da súa intervención quería comentarlo. E, dado que non estaba presente do Javier Chouza, decide, bueno, o tema xa viu sobre cultura social e rendibilidade social do patrimonio, e eu propuxen, digamos, como dúas liñas a comentar, e algúns dos presentes así o fixeron, comentaron, era a virtualidade nese sentido da cidade da cultura, como vostede sabe, é un tema polémico, xa se arrastra de máis dunha legislatura, e tamén nese sentido a Rede Galega do Patrimonio Arqueolóxico, en que medida pode contribuir. Son dúas liñas que saquei por si quere vostede facer algunha intervención ao respecto ou sobre outra cousa, evidentemente. Non sei se está encendido. Sí, está encendido. Por favor, prégolle unha certa brevidade, moi breve, porque aparte de que ainda non aterricei, en primeiro lugar, o que sí quero é as disculpas, presentalas aquí a todo o mundo por chegar tarde, pero o meu traballo en salvamento marítimo, pois como é sabido, hoxe é un día un pouco complicado para nós, así que non é desille, simplemente que era cuestión de traballo. Dúas cousas nada máis, que a min este tipo de actividades vexo que é moi importante, non só aquí en Galicia, sino en toda España. Está aí Atapuerca, por exemplo, que además están vendendo, hai moitos libros, porque está aí un interés importante na sociedade. É importante tamén que isto no noso Concello sexa unha seña de identidade, porque temos que poñer en valor o que temos. E concretamente o Castro de Neixón, tamén a través de varias legislaturas nos gobernos locales, tamén foi evolucionando, nada máis.
Bueno, Sí. eu son Luisa e quería dar as gracias por todas esas romances. Hai voces, hai veces por aí. Está sendo algún debate ou... Neste caso é por alusión, non? Como se di no Parlamento. Bueno, boas tardes. Pois, por alusión, moitas gracias. Bueno, no nome de todos os que traballan con nós, que suele ser todo o povo, nos decimos que o fallado é de todos, pois, por eso, imos, a veces, ten vido algunha persoa que decía que hai tal cousa, cerrar e ir detrás do señor Leiras a través a buscar o patrimonio que el decía que había que mirar. Non, iso é moi importante, a colaboración do povo. Pero o que dicían tanto Juan Jesús Ares como a outra persoa, en vez si o clero, tanto clero, sí, así, bueno, tanto clero como as comunidades de montes foran aos cursillos, se obligara a esta xente, porque moitas veces non queren ir, non o consideran importante. Entonces se lle di, realmente tedes que ir, porque nos invitamos sempre a todos estos a nosos eventos, non Bergantes non veñen, a maioría non veñen porque non o consideran importante. Se di, mira, é conveniente, se insiste, pouco a pouco que veñen unha vez, volven. E aforraríase pois moitas inspeccións, moitas, bueno, o acarreo que eso leva, non se destruiría tanto patrimonio como, por exemplo, que sacaran ao mellor pois unha cerradura antiquísima e puxeran unha da Calamina, por exemplo, non? Moitas gracias por apreciar o noso traballo. Gracias. A vostede. máis cuestións. Non sei, como andamos de tempo, señor técnico? Vale. Buenas tardes. Bueno, eu son un político de base, pero estuve relacionado cos expertos máis cos políticos de altura, e do medio, e do pueblo. E isto temos os expertos no campo da arqueoloxía do patrimonio, hoxe máis que nunca. Hai moitos anos da época de Coavillas non había, sin embargo descubriron este castro de Neixón, e outro máis tarde, estando eu aquí gobernando o de Achadizo, e todo ven mellorando. O que pasa é que agora chegamos a un momento un pouco, para min, polo que observo, algo complicado. Complicado por falta de coherencia. Si temos un patrimonio, si temos uns expertos, si temos uns políticos e temos unha administración, eso hai que coordinarlo, porque está descoordinado, e vou poñer un exemplo. Non está todo descoordinado, pero é o suficiente para que faga daño. Entonces vemos que hai un límite sempre na economía. Había que facer orden de prioridades. Non podemos descubrir agora todo de golpe todo o noso patrimonio. Si podemos conservalo, pero non todo de golpe seguramente, e menos con facendo unhas obras faraónicas que a estas alturas xa pasaron as dúas alternativas por esa obra faraónica de Galláns, e eu como cidadano atento me encontro que non vin a diferencia nese tema, non a vin, e que conste que eu estou bastante próximo ao progreso, sin facer alardes ni alaracas, porque unha das cousas é falares aquí, e outra cousa, se algún día chegas aí onde tes poder, se te comportas como falas aquí, e eu vexo aí unha gran carencia. Se fala moi ben, porque, como decía Aristóteles, hai que falar o que entendo o auditorio, entón falar como o que quero oír o auditorio, pero hai que coller unha responsabilidade ética, e se se ten poder, despois aplicalo, sempre pensando que hai un límite económico, porque non hai que olvidarse que a economía das administracións salen do pueblo. O pueblo ten que pagar os impuestos. Entón, quero dicir que hai unha cousa que o de Galláns, a mí se me recorda que hai un país en África, creo que é África do Sur, que ten unha réplica da Catedral de Roma, pero o pueblo estaba morto de fame. Claro, eso hai que equilibrar un pouquiño os medios económicos e materiales. Nada máis, gracias. Eu quixera facer unha puntualización aquí.
que eu cando oio falar a xente, bueno, falo, evidentemente, falo con xente, con amigos, con conocidos, en xeral na rúa, e todos se refiren á cidade da cultura como algo desmedido, o sea, todos, sin excepción. Eu creo que non oín a alguén falar que eso está ben feito e hai que facelo. E claro, entonces, se todos din que está mal feito, o sea, non mal feito no sentido físico, sino o gasto desmedido que é. Depois, entonces, chego á conclusión de que os nosos políticos están en outro sitio, porque claro, se na rúa se di que isto está desmedido, os políticos non recollen esa corriente de opinión. Vamos, é unha pregunta. Pregunta directa. Bueno, eu que non me considero política, porque, bueno, creo que políticos e políticas somos todos nesta sociedade, afortunadamente, todo o mundo ten ideoloxía, todo o mundo participa. Outra cousa é que teñas a responsabilidade nun determinado momento, para min, desde logo, unha honra, pois, de ter un cargo público, non? Eu, a xente que non está política, pareceme como trasfondo un trasfondo ideolóxico, desde logo que eu non comparto, porque creo que en todo caso os poderes democráticos e poder participar na definición de quen te goberna é un exercicio democrático que en todo caso o que habrá que facer algunhas veces axustar mellor como se funciona cando se teñen responsabilidades. A mí no tema da cidade da cultura, que ademais tiven a sorte na pasada legislatura de poder coñecelo máis de cerca, sobre todo porque se levou adiante unha comisión de investigación no Parlamento de Galiza que eu formaba parte, si me gustaría puntualizar varias cousas. Cando se inicia este proxecto, que creo que foi no ano 97 ou así, cando empeza Fraga a falar de que se vai a facer unha cidade da cultura, a única forza política que criticou a cidade da cultura foi o BNG. E naquel momento se nos atacou, e en concreto a que era portavoz de Cultura, María do Pilar García Negro, que nos o que tiñamos era unha mentalidade cerrada, que estábamos en contra do progreso e demais. Se vades ás hemerotecas comprobaredes como isto foi así, e que só se empeza a falar do despilfarro que é a cidade da cultura cando Fraga non está, cando goberna o bipartito. Eso é os feitos concretos. Entón, desde o noso punto de vista, iso dicen aquí, nós nunca faríamos a cidade da cultura porque hai suficientes elementos no noso patrimonio como para que o que tiña que ir dentro da cidade da cultura puidera estar en espacios espléndidos. Non o faríamos. Outra cousa é que cando ti chegas a unha administración onde tes unha obra destas características que nin ti deseñaches, nin ti pensaches, pero que tes toda adxudicada, e é máis, que se adxudica cando o goberno está en funcións os dous edificios máis caros, pois claro, tes un problema de que faz de cara ao futuro. Hai unha opción que é, vamos a meter a Xunta ali, é unha opción, pero eu detrás dese plantexamento tamén está a consideración, non? Vamos a meter os edificios administrativos da Xunta ali. Tamén hai unha consideración que a que eu non estou de acordo, e é que todo o que se invirte en cultura é un gasto moi desorbitado e que, por lo tanto, non ten sentido. Eso tamén está de trasfondo, porque preguntámonos algunha vez canto custa unha carretera? Canto custa o AVE? Canto custa un túnel que o mellor ou unha obra que aforras 5 minutos en coche? E, sin embargo, aí nunca se cuestiona ese tipo de investimento público. Cando se fai en cultura, sí, e eu digo isto desde o punto de vista, de non estar para nada de acordo con ese proxecto e non ser un proxecto que nos iniciaríamos. Pois eu, sinceramente, creo que se esos son cartos de cultura, o que deben é de rentuar para a cultura deste país, para que este ali, pois que nos temos pintores que non coñecemos, teremos que ter unha pinacoteca, como teñen todas as culturas, onde poder expoñer aos nosos pintores que descoñece unha parte moi importante deste país, non temos ningún museo que fale da nosa historia. Bueno, creo que hai elementos suficientes que faltan dentro do noso sistema cultural para que podan estar aí. Digo, o problema neste momento é o silencio da Xunta e o silencio, eu digo, de unha sociedade que tampouco non exixe responsabilidades nese terreo, porque o debate sobre a cidade da cultura pechouse o día que gañou o Partido Popular as eleccións, non se volveu a falar de él.
xa desapareceu. Entón, bueno, eu creo que houve un medio de comunicación que utilizou con unha intencionalidade de desgaste político, pero sí que creo que debería de haber máis interese, e podemos decir, pois, asociacións, universidades, todos os sectores culturais deste país non din absolutamente nada, o cal a min particularmente sorpréndeme moitísimo. Moi ben. Bueno, vou decir algo, se me permites deste. Sí, insisto na brevidade. Moi breve, moi breve. Vamos a ver, eu así como dixen antes que non faría eso nos seus comienzos, e en todo caso que o reconduciría, eu creo que agora, dadas as peculiaridades e a forma arquitectónica que ten aquilo, posiblemente aquela idea que solteo, que é miña persoal, non falo en boca do meu partido, do Partido Socialista, eu creo que agora hai que aproveitar que se fixo unha inversión importante para tratar de sacarlle rendabilidade. O que pasa é que ese é como un cabalo desbocado, e non fai máis que meteselle diñeiro, e o bipartito lle meteu moitísimo diñeiro tamén. Estes que están gobernando agora, o Partido Popular, pois se non o mete aquilo caerá e entrarán as telas de arañas, pero digo, e coincido, que ese edificio pode ser algo como que ocorreu en Bilbao, como foi o Guggenheim, que foi para servir, a mí me sirveu como alicerte para ir ali a Bilbao. Non tiña pensado ir a Bilbao, non había nada que me chamase a atención. E de paso que fui polo País Vasco, por alá polo norte, a dar unha volta, e dixen, bueno, vou a ver o Guggenheim. E descubrín a cidade de Bilbao. Polo tanto, nós temos a Catedral de Santiago e o Xacobeo, que tamén e tuvemos o Prestige, e polo tanto, somos coñecidos. Somos coñecidos. Ahora ben, eu creo que os galegos podemos ser coñecidos a parte do Xacobeo, das boas centolas, dos percebes, da nosa costa, da nosa gastronomía, podemos ser tamén perfectamente coñecidos e pode ser un atractivo turístico e dinamizador da nosa cultura, o que estaba falando aquí Ana Pontón, indudablemente ter un espacio para o noso patrimonio cultural, para os nosos pintores e ao mesmo tempo tamén servir de escaparate e para o intercambio de outras culturas. Vemos en Valencia tamén como teñen ali un gran atractivo e Galicia pois ten que salir do seu secular atraso, do seu secular aillamento e polo tanto debe de entrar na modernidade. Debemos de aproveitar esa inversión que se fixo e ora máis que denostala debemos de tratar de rentabilizala. Eu creo que agora os que están gobernando teñen esa responsabilidade e polo tanto ese diñeiro que se inverteu ali esperemos de sacarlle a máxima rentabilidade posible, que eu creo que se debe de mirar máis que denostar a obra, buscarlle unha salida e aproveitala e rentabilizala, que era a pregunta que facías nun principio, para todos os galegos e para toda España. Ben, unha cousa, en contestación ao señor Velo, non? É vostede, non? Sí, por decir, bueno, falar neste caso, eu que non teño responsabilidades políticas, pero considero-me político, e dende logo que teño unha ideoloxía, e a máis que estuve comprometido especificamente co bipartito, eso se dixo xa no anterior, eu repito, a pesar de que podría decir moitas cousas da executoria do bipartito, non? No aspecto, vamos, que eu controlo máis. Digo, en beneficios políticos, que un alto cargo de, precisamente, o goberno bipartido, non vou dar o nome porque non sei se teño a súa autorización. Lle comentei a súa proposta. E dixen, home, levar a administración. Díxome que pensaran niso, pero que había un problema, por unha banda, que os arquitectos son donos do seu deseño. Parece que cando un arquitecto fai unha cousa, cambiala, mudala, bueno, é casi motivo de contencioso. Eso por unha banda. E logo, o deseño, unhas luces enormes, cunhas alturas inmensas, sin unha modificación interna moi importante, parece casi imposible de habilitar para esta finalidade. O digo porque, polo menos, este alto cargo, eu plantexei, esta foi a súa resposta. Logo tamén decir unha cousa a nivel anecdótico. Eu estuve en Bilbao hai pouco, non fun ao Guggenheim. Pero bueno, a mí eu son o único que non o fixo. Entón, ollo, sobre todo nunha cidade como Santiago, que, home, realmente non está orfa de elementos, digamos, que podan atraer a atención do mundo mundial, non? Eso por outra banda. E creo, efectivamente, aí temos
aí temos unha cousa, bueno, temos uns edificios, temos unhas estruturas, e efectivamente eu creo que coincido totalmente, alégrome ver que o bipartito concorda nesto, é dicir, o bipartito aquí presente, tanto a representante do BNG como a representante do PSOE concordan nisto, non sei se tamén o PP co seu silencio tamén está de acordo con isto. Que diga a palabra. Pero, ben. De que o ideal sería que isto sexa un lugar onde ao tempo que se reflexe a nosa cultura, o noso ser, e habería que ver o como tamén que fose un lugar tamén de confluencia, é dicir, que se a fin de contas, eu falo aquí como prehistoriador, se algo caracteriza a Galicia é que foi, dende que temos noticia prácticamente, foi unha terra encrucillada, foi un país aberto ao Mediterráneo, Atlántico. Acabamos de verlo esta tarde con algúns exemplos, é dicir, non temos neste sentido nada que aprender, neste sentido. Temos, sí, claro, que aprender moito dos demais, pero en canto a interrelación, en canto a viaxar, en canto a movernos, en canto a traer cousas, en canto a levar cousas, realmente creo que sí que sería unha maneira de rendibilizar socialmente esta gran infraestructura. Cedo a palabra. Javier. Bueno, Javier, sí. Bueno, eu estou vendo aquí o monitor, cuarto encontro arqueolóxico do Barbanza, mesa redonda, cultura, sociedade, rentabilidade social e do patrimonio. Hombre, Santiago está aí ao lado, pero a min, por botar pelotas fora, pero me parece que era máis interesante centrarse onde estamos. Como di Ana Pontón, de nada sirve a toro pasado decir se fomos os primeiros, os segundos, os terceiros, se criticamos ou non criticamos. O certo, me parece que é máis sensata a postura do compañeiro Ares, Juan Jesús Ares, referente a que cando un colle unha etapa de goberno, acolle como acolle, entonces ten que rentabilizara, ten que mirar o futuro e ten que tratar de poñer en positivo o que hai. Entonces, o que temos é o que temos. Criticar, xa se criticou bastante e algúns contestaron. Entonces eu creo que o inteligente, o sensato sería aproveitar o que se poda aproveitar desa obra para poñer en valor ou poñer a mellor esa pinacoteca de que vostede fala, xa que cando se fala de infraestructuras como carreteras, pontes e outro tipo de vías non se escatiman cartos e se debería, pareceme entender das súas verbas, que na cultura se debería de facer casi tanto como eso, pois ao mellor sería un bo sitio para poñer en valor unha pinacoteca e calquer exposición cultural itinerante, fixa ou que sexa. Está a pelota encima do goberno actual, pois deixemos que traballe. Pero, perdón. Sí, no. Bueno. Eu me gustaría que traballara. O goberno bipartito non fixo todo mal. Por exemplo, vou a poñer un exemplo aquí, que foi a autovía do Barbanza, que foi a obra de todos os tempos, vai ser por bastante tempo, non só por vendela. Fixo algunhas cousas ben, pero non sei, parece mentira que sean progresistas non souperan vender as cousas. Outras fixoas mal, porque eu ainda teño ganas de saber, e sinto curiosidade, e anduven furgoneando por un lado e por outro, ainda non sei que cando deixou Fraga o proxecto que ele adjudicou, dicen a prensa, porque a prensa non se pode, porque había dúas prensas, o Correo Gallego, que defendía a Casa de Cultura, e o Gallans e a Voz de Galicia, que tiña outra versión. Eso estaba aí, saliu múltiples edicións, podemos dicilo. Eu, polo menos, podo dicilo, non sei se alguén de aquí non pode dicilo. Entonces, aí decían 105 millóns que deixou Fraga o proxecto, pero ahora se me dicen que son 500, eso é o que hai que aclarar, porque eu, que sou progresista, me gusta que se sea coherente. Coherencia é ser demócrata, pero a democracia non é para un solos. A democracia hai algúns que lle gusta tanto que a queren para si solos. Non, a democracia é para todos. Entón, todos necesitamos saber por que hai razóns poderosas que nos las explican. Eu creo que o pueblo entende. Parodeando a Ramón, con Thomas Jefferson, decía, al pueblo se le pode gañar unha vez, se lle poden gañar dúas veces, pero non se lle pode engañar 3 veces indefinidamente. É dicir,
A terceira vai. Perdón? No, que parece que había algún problema. Estaba intentando ir conectarme. Hai unha pregunta, non? Quiero preguntar yo también. Vale. Entonces, un exemplo que se me pasou antes. Eu vin nun polígono industrial que unha consellería adjudicou facer un polígono industrial. 3 meses máis tarde, cando xa todo estaba explanado, veu da Consellería de Cultura un requerimento que había que respetar unhas mámoas, o número tal. 4 meses despois, do mismo goberno, 2 consellerías, intercomunicación falla na justicia. Tamén na justicia estamos vendo que hai un problema gravísimo coa informática moderna, toda a nova tecnología, e teñen un tío en busca e captura diante un juez e non é capaz de saber que está. Isto pasa un poquillo igual. É un problema de coordinación. A organización mínima é necesaria para que funcione calquera ideología política. Unha organización, se é democrática, ten que ser, debe de haber igual organización. Democracia non quere decir desorganización. Teño 5 minutos para distribuir, co cal aquí tiña unha pregunta aquí o cámara. Tengo buena voz. Además yo escapo de los micros. No, pero que non te escoitan abaixo. Bueno, es cierto. Perdón por los de abajo, sí. 3 cuestiones rápidas. Primero al señor teniente de alcalde, no recuerdo el nombre, perdón. Pausares. Decirle que si usted es político, ya lo sabemos, que todo lo que ha dicho, que si es cierto que yo me vengo a vivir a Boiro. Porque yo me dedico desde hace muchos años a la divulgación cultural, el tema audiovisual, sobre todo a divulgación medioambiental y últimamente también a etnografía e historia, y desde luego aquí me aprobarían todos los proyectos. Una verdadera maravilla, lo voy a tener en cuenta. Después decirle a doña Ana Belén que... Ana Belén, que el tema que ustedes prodigan de la divulgación de la cultura, que me parece muy bien, que todos los partidos políticos prodigan, yo pienso que muchas veces esa divulgación de la política solo se hace cuando es políticamente correcto. Es decir, trabajos realizados por una determinada institución gobernada por un determinado partido político no se exhiben si la televisión o cualquier otro medio audiovisual está gobernado por un partido de la oposición. A mí me ha pasado. Un documental que hemos realizado sobre la historia de una señora que vive sola, su naturaleza, su etnografía, un documental que a ustedes concretamente les encantaría. Yo tengo compañeros suyos que me han dado su aprobación. Ese documental se lo ofreció a la Televisión de Galicia y la Televisión de Galicia muy educadamente contestó que no figuraba en sus planes de proyección, cuando curiosamente acababa de crear un programa en hora prime time dedicado exclusivamente al documental gallego. Pero claro, este documental, no sé si será casualidad o qué, está patrocinado por la Diputación de Pontevedra. Sin palabras. Y después decirle al señor fiscal, al que pone las multas, a don Roberto... O fiscal foi o ano pasado. O fiscal do patrimonio estuvo o ano pasado. Bueno, que es que hay un caso de una mamua, precisamente el año pasado realizamos un documental sobre megalitismo en la provincia de Pontevedra, y una mamua que durante miles de años estuvo intacta, salvo por el tema del Vázquez de Orsas, y que nada más ser restaurada, concretamente la mamua de Chan de Armada, a los pocos días de ser restaurada apareció una soberbia pintada. Si ocurre esto con frecuencia, monumentos que durante miles de años estuvieron abandonados, pero al no ser de dominio público, bueno, pues no fueron violados o no fueron masacrados, y que nada más ser restaurados pues son un blanco del vandalismo. E muchas gracias a todos. Sí, bueno, unha cuestión. Isto parece como os mércores no Parlamento Español, no? Que vai facer unha pregunta e lle fan 20 aí ao ministro ou á vicepresidenta. Non, digo, é que había unha pregunta que dun colega, es de un colega foráneo, en el sentido de fuera de Galicia, e quizás sería interesante escuchar... Pero no obstante, eu quero dicir que pode vivir a Boiro. Estamos... No, é que estamos a chegar aos 20.000 habitantes e entonces nos sube o orzamento e aí sí que xa podemos invertir. Albert, siempre me tratan muy bien aquí. A ver, bueno, si me dejáis un pequeño espacio
Pequeño, porque pequeño bueno, espacio por falta de tiempo. Arrima el micro. Sí, me ha pasado lo mismo. Al filo, ¿no?, de lo que he oído es algunas cosas, pues, como son déjà vu, y enseguida, claro, me acuerdo yo del Teatro de Sagunto, inevitablemente, que claro, es el típico caso de una intervención polémica, hecha, digamos, por narices, por no decir otra cosa, sin consenso prácticamente, utilizado políticamente como un instrumento de ataque, con razón a veces, sin razón otras. Hay cambio de gobierno, entonces el que tiene que asumir, derruir eso, de lo cual ha hecho campaña, hay una sentencia judicial famosa en nuestros ambientes, ¿no?, pues llegado el momento no lo hace. Y al final se ha hecho de la necesidad virtud, dice un poco lo que estoy aquí oyendo, dice a lo hecho pecho, se ha hecho una, digamos, argucia legal y el Teatro de Sagunto está totalmente ilegal, totalmente no sé qué, los que gobiernan ahora querían dinamitarlo y ahí está. Ahí está porque una cosa es falar, como decís aquí, y otra cosa es meterse en harina, ¿no? Como resaca positiva de todo esto, pues tenemos una actuación también del Mediterráneo estupenda, que si no la conocéis, yo os lo recomiendo como modelo de gestión, como modelo de actuación, que es la recuperación del Teatro de Cartagena, que ahí han sabido qué es lo que hay que hacer, a nivel práctico hay que experimentar en el cuerpo ajeno para uno hacerlo mejor. O sea, los tontos son los que no aprovechan las experiencias de los demás. Entonces, evidentemente, la obra que se ha hecho, la recuperación del Teatro de Cartagena, es una cosa modélica, la gestión que se está haciendo es una cosa modélica, la rehabilitación no solo del teatro, sino de todo el patrimonio arqueológico de Cartagena es, bueno, yo creo que es lo mejor que hay en todo el Estado español, es un modelo en el que todos tenemos que seguir, mientras pues el Teatro de Sagunto está allí sin pena ni gloria, no se ha derribado, se usa para hacer teatro, que es para lo único que no se usa el Teatro de Cartagena, por otra parte que ni les hace falta, aunque tienen presiones para hacerlo, y Cartagena ahora es una ciudad básicamente cultural que ha recuperado su patrimonio histórico, que ibas allí hace 15 o 20 años y eso daba miedo, y ahora pues es una ciudad que se ha recuperado pues con las murallas púnicas, están recuperando toda la colina del Molinete con el foro. O sea, la ciudad ha apostado por la arqueología, se ha creado unas fiestas de moros de romanos y cartagineses, que si quieres ir a verlas pues tienes que buscar un hotel a 20 kilómetros porque no... Es decir, que vive en gran parte, o sea, la arqueología ha salvado una ciudad como Cartagena, que perdió su razón de ser militar, industrial, etcétera, y ha servido muchísimo para rehabilitar la misma ciudad. Bueno, simplemente quería exponer ejemplos ya, digamos, concluidos del otro extremo del país. Muchas gracias, bueno, y enhorabuena por todo lo que hacéis. Muchísimas gracias por esta información, siempre. Yo sé si una última palabra quizás aquí dentro de la mesa o no. Pero ten que ser unha cousa necesariamente breve. Bueno, con respecto ao que decía do vandalismo, non é unha cosa tampouco moi corriente. Se deu tamén o caso aquí do Dolmen de Axeitos, que tamén apareceu cunha pintada, que tivemos varias cartas durante bastante tempo coa Diputación da Coruña porque o propietario ten a obrigadade de conservarlo e cuidalo, e tamén con infraestructuras de posta en valor de petroglifos na provincia de Pontevedra e tal, pero de todas maneiras o vandalismo non é corriente. O vandalismo municipal a veces sí que corriente. Bueno, pues tamén habrá que sancionar, ¿no? Porque, a verdade, resulta un pouco complicado porque quedaron temas abertos que sí me gustaría poder matizar. En todo caso, creo que un proxecto que nace, o tema da Cidade da Cultura, se o axudica todo un goberno e o axudica por valor de 435 millóns de euros, pois será responsabilidade dese goberno, non lle podes imputar aos demais, non? Bueno, eso ten unha explicación lóxica, pero non nos dá agora moito tempo. Si me gustaría decir dúas cousas a raíz desa pregunta. Nos no BNG, e eu particularmente creo
que o mellor servizo que lle podemos facer á democracia e ao funcionamento e a ter unha sociedade informada sería que a TVG modificara o seu estatus legal. Nos levamos moito tempo dicindo unha televisión que depende dun goberno nunca vai a ser unha televisión que sexa representativa realmente da pluralidade dunha sociedade. E iso é o que nos temos que decir e o modelo por o que nos apostamos. Pero tamén me gustaría facerche un matiz. Nos fixemos unha política de audiovisual, por exemplo, na que todo o mundo que presentara un bo proxecto tiña acceso en igualdade ás axudas públicas. Eu descoñezo se esa é a política que se fai en outro tipo de institucións. Teño as miñas dúbidas porque, bueno, eu non digo por o teu caso particular que o descoñezo, pero eu, o señor Louzán, sinceramente, creo que de todo menos un tío que respete o pluralismo. Non creo que no tema do idioma estamos vendo, por exemplo, como subvenciona a un grupo como Galicia Bilingüe, non? E acto seguido deixa de mercar libros en galego para as bibliotecas de Pontevedra. Desde logo non é un exemplo para min a Deputación de Pontevedra de funcionamento democrático. A mí me riñe por non expresarme en gallego, Bueno, ben, alguén máis? Dúas verbas. A ver, unha, dúas. Non tanto como nadie. Quero falar por mí mesmo. Eu simplemente quería dicir dúas verbas. Gracias a todos pola vosa asistencia. Benvidos a Boiro unha vez máis. E espero, Ramón, de que hoxe con todo o que nos explicastedes aquí, que sirva precisamente para concienciarnos do importante que é o respetar o noso patrimonio, sin a amenaza das sancións que veñen por aí, a poder ser que seamos, o que dicía o señor Velo, efectivamente a propia Xunta tamén ten que tratar de entre as súas, e o Concello, indudablemente, debe de ser o máximo exemplo, pero o señor Velo lle fala pola experiencia vivida. E é certo, se desarrollaron obras donde cando as palas habían pasado por arriba, depois chegaba a Consellería a preguntar onde estaba a mámoa e se moven as mámoas, móvense, teñen patas, me dicía. E remato dicindo que debemos de concienciar sobre todo aos políticos e ás diferentes comunidades que teñen propiedades e que están pisando mámoas e xacementos que os descoñecen e non lle queren porque non os coñecen, simplemente. Sí, bueno, vou decir a última palabra, esta vez sí. Decir unha cosa, casi contestando ao reto de Juan Jesús Ares, tamén, bueno, outras cosas, decir que os arqueólogos que hoxe falamos, etcétera, etcétera, sin vos non somos nada. Decir, non esperedes de nós a solución. A solución está nas mans vosas, nas mans do povo, e nós simplemente, como moito, podemos ser intérpretes da vosa vontade neste aspecto, neste aspecto técnico, como os responsables políticos o deben ser na administración dos bens públicos. E máis nada, moitísimas gracias pola vosa participación.